Todo listo para comenzar a dotar de vida o polígono do Bao. A Xunta de Galicia vende a aprobar a autorización comercial autonómica á inmobiliaria Ponteno para habilitar un establecemento comercial colectivo de máis de 8.000 metros cadrados. Dende o Concello aplauden esta iniciativa. Coñecemos a noticia desta autorización comercial que, como digo, celebramos porque o asentamento de áreas comerciais pois implican sempre que a área comercial pois conte con todos os permisos e sexa industria que beneficie, industria e economía que beneficie a cidade, pois o Concello como tal o celebra. Polo tanto, os seguintes pasos son os pasos que dependen do Concello, non? Nas concesións pertinentes e urbanísticas. A Concelleira de Urbanismo lembrou nesta xornada que dende o Concello van a tentar axilizar todos os trámites que quedan por diante co obxectivo de ter lista canto antes esta área comercial. Agora a quenda de xogo está na promotora, que é quen ten que entregar a certificación acreditativa de inscrición no rexistro da propiedade. Por tanto, contentos coa autorización comercial da Xunta de Galiza e pendiente de que os promotores pois canto máis cedo que tarde mellor para todas as partes introduzan esta documentación para darlle para diante o proxecto de equidistribución, o proxecto de urbanización e, por último, o trámite da licencia. Dende o Concello agardan poder realizar a entrega da documentación pendente canto antes, co fin de iniciar e poñerse mans á obra con este importante polígono para a cidade de Pontevedra.